Aunque si alguna provincia sabe de pueblos fantasmas, esa es Lugo. Aquí hay más de 500 y el número no deja de crecer. En municipios como Riotorto, eso se combate como se puede. Casi al mismo tiempo que el presidente del gobierno eliminaba el cheque bebé, su alcalde anunciaba que el ayuntamiento pondría en marcha uno propio. ¿Cuántos habitantes tiene el concello? Ahora mismo, pois, un último censo, a 1 de xaneiro do 2010, somos 1.500 habitantes. Vimos baixando, sí, uns 40 ou 50 ao ano. Eso supoño porque a xente é moi maior, porque hai poucos nacementos ou porque a xente marcha? Primeiro, a xente é moi maior, temos unha pirámide de poboación totalmente invertida. Houve un pequeno baby boom estes últimos anos, sí. Cando chegamos aos 10 nacementos. Unha media, pois, poden ser 5, 7 nacementos ao ano. O sea que casi sería tan festivo local como hoxe, día que hai un nacemento, non? Pois deberá ser un día de festa, eso está claro. Isto é cousa só do concello de Riotorto ou toda a comarca está máis ou menos pasando unha situación similar? No, bueno, penso que isto que é común que é o rural do interior de Galiza. Aquí un pouco os concellos máis dinámicos pois son os da costa, sí, que teñen tamén outra estrutura económica máis baseada no turismo, na industria e na pesca, non? Hai uns 650 maiores de 65 anos. 650 de 1.500 habitantes. Exactamente. Entón, pois, as pensións que ingresan casi me atrevo a decir que é a primeira actividade económica. Pois van a congelar. O sea, que van a congelar os ingresos do Concello. Como que é un pleno extraordinario para debatir as medidas que aprobou o Goberno do Estado para reprobalas, entre outras cousas, por a congelación das pensións. Porque a un concello como Riotorto, pois eso vai supoñer deixar de ingresar, contando que se revalorizasen a un 5%, uns 120.000 euros ao ano. En Riotorto decidistes manter o cheque bebé? Sí, porque foi unha das medidas que anulou o Goberno do Estado. Todos nosotros aí nese aspecto pois intentamos tamén desde os concellos se poden tomar algunhas medidas, e non que sean necesarias políticas estruturales a nivel de Goberno do Estado e do Goberno galego. Desde os concellos tamén se pode facer algo. Naide vai ter un fillo por cobrar a subvención, eso está claro, non? Son pequenas cousas que estaría solucionado o problema de demografía, non? Sí, está claro. A 10 nacementos por ano nun ano bo tampouco é moito gasto, non? Para as arcas municipais. Non, realmente non é moito gasto, é máis simbólico que efectivo, reconozo eso, pero bueno, esperemos que se poida revertir eso. Nosotros faremos o que poidamos, falo desde o punto de vista político, non personal. Non teño fillos, estou solteira, non teño fillos, non. Pero se predica co exemplo. Precisamente o que quero decir. Hasta el alcalde va a tener que aplicarse si quiere frenar un descenso vegetativo que ya se nota en toda la comunidad. Pero ahora con un problema nuevo. Ya no solo hay más muertes que nacimientos. Además, por primera vez desde 2000, el número de bebés se ha reducido. ¿Será también por la crisis?